hai empresarios que están apostando de maneira moi forte por Carballo. O polígono de Berto ten unha ubicación ideal para a comunicación co porto exterior, está prácticamente engarzado na autovía A55 con unha conexión directa, co cal a comunicación que se fai desde o polígono de Berto hacia o resto do país, nomeadamente hacia o porto exterior, é inmediata. Iso é unha enorme potencialidade, e desde logo seguimos dicindo que sí, que Carballo é un bo lugar para investir. O fórum tamén, a parte do aspecto formativo do emprego, temos que formar os mellores profesionais para acceder ao mundo laboral, ten tamén ese equilibrio urbano para que todos os barrios teñan algún punto de dinamización. O que nos gusta salientar de Carballo é que é un espacio cultural permanente, é dicir, a actividade cultural dura durante as 52 semanas, non os 365 días, pero sí as 52 semanas do ano, os 12 meses do ano. É unha roda que non para nunca e que sempre fai de Carballo un lugar vivo, dinámico, con encanto e ao mesmo tempo con iniciativa, como para que teñamos moitísimos visitantes precisamente gracias á cultura. Estamos diante dun centro social, hai unha rede de centros sociais distribuídos polo término municipal, fíxose co esforzo casi todos eles dos presupostos municipais e ademais temos que seguir estendendo servicios como é o saneamento, como é a captación de auga, o abastecemento de auga potable e tamén que a xente das parroquias se sintan identificados plenamente co Concello de Carballo, porque a calidade dos servizos que teñen así o din e así o merecen. Para vir, para estar, para disfrutar, Carballo é un lugar tremendamente atractivo tanto na costa como no interior. É verdad que algunha xente se sorprende que teñamos a costa tan espectacular que temos, Baldallo, Razo. O entorno de Baldallo desde o punto de vista medioambiental, non só paisaxístico, pois é moi digno e moi merecedor de visitas e así se fan. Por tanto, eu que lle pido a xente que descubra Carballo, que descubra o litoral carballés, porque estas playas kilométricas, como así se denomina o paseo entre Razo e Baldallo, pois é algo que sobre todo en marea baixa se disfruta como en moi poucas ocasións. Que veñan a Carballo, que seguro que o van a valorar de unha maneira distinta, e se disfrutan do litoral carballés, esa boa percepción seguro que ainda se vai a ver incrementada, non?